A Unidade Central de Radiofarmacia de Galicia é un centro de alta tecnoloxía que desde o Concello coruñés de Ordes nutre de radiofármacos aos hospitais das 7 áreas sanitarias galegas. Pioneira como única de España destas características con participación pública, está xestionada pola compañía G Healthcare e a Consellería de Sanidade a través da empresa pública galega de Servizos Sanitarios Galaria. É un centro de innovación cun equipo de profesionais expertos que configuran desde 2001 un eslabón fundamental para vertebrar a cadea do sistema sanitario galego, garantindo diagnósticos máis rápidos e precisos. A radiofarmacia encárgase da preparación e control dos radiofármacos utilizados para obter imaxes con finalidade diagnóstica ou terapéutica de forma non invasiva, emitindo un sinal que os equipos de diagnose poden detectar, o que permite ver como funcionan os órganos, identificar tumores ou diagnosticar doenzas nas súas etapas máis temperás. Estamos en la unidad de radiofarmacia de Galicia. Cada año se preparan más de 32.000 dosis de radiofármacos, lo cual supone un promedio de 130 dosis diarias. Las dosis se suministran para tratamientos y para pruebas de diagnóstico de imagen en procesos oncológicos, enfermedades neurodegenerativas como la enfermedad de CM y el Parkinson. La unidad de radiofarmacia de Galicia atiende la demanda de las dosis de radiofármacos de los 8 centros de medicina nuclear de Galicia desde hace prácticamente 25 años. Nuestro objetivo es homogeneizar la preparación y garantizar la seguridad en la elaboración y comercialización de radiofármacos, centralizando este proceso. O seu papel central de coordinación ten moitas vantaxes, como mellorar a eficacia, reducir custos e garantir a igualdade de acceso e seguridade para toda a rede pública de hospitais de Galicia. Todo isto reducindo o impacto medioambiental. A centralidade é unha das grandes ventaxas da unidade de radiofarmacia de Ordes. Ademais de concentrar recursos, tanto personais como tecnolóxicos, garantindo unha maior calidade e seguridade, aseguramos a equidade do sistema para todos os servicios de medicina nuclear. A innovación constante ao servizo dos pacientes é un dos sinais de identidade da unidade ao validar a preparación e subministración de novos radiofármacos dun xeito áxil, permitindo incorporar ao sistema sanitario grandes avances diagnósticos e terapéuticos. Buscamos una mayor precisión y mejora constante en el diagnóstico de numerosas enfermedades oncológicas y no oncológicas y a su vez participamos en ensayos clínicos para validar nuevos radiofármacos. Una de las estrategias innovadoras es la teragnosis, que proviene del griego. Tera significa tratamiento y gnosis significa diagnóstico, que combina dos procesos diferentes, por un lado el diagnóstico de la enfermedad oncológica y por otra parte, sustituyendo el isótopo, el tratamiento específico a ese tumor a tratar. Na Unidade Central de Radiofarmacia de Galicia o traballo non remata no laboratorio. Distribúen os radiofármacos aos hospitais asegurando que cheguen a tempo para os pacientes. Cada radiofármaco é unha promesa de esperanza para os pacientes, o que remite aos nosos profesionais a detección precoz das doenzas, preparar tratamentos máis precisos e mellorar a calidade da vida das persoas, que é o objetivo último da Xunta e do Servicio Galego de Saúde. Maior precisión, celeridade, seguridade e innovación son os atributos da Unidade Central de Radiofarmacia de Galicia que nutre desde Ordes a toda a rede pública de hospitais de Galicia para ofrecer un servicio de excelencia.